xa hai estudos que indican que privatizar a sanidade pública, como vostede está a facer, vai ter consecuencias brutais e, por suposto, está causando mortes no noso país, sin lugar a dúbidas. Vostede é o responsable. Estamos vendo no noso país como o seu proxecto estrela, vostede presumía del, está convertindo nun auténtico caos. Este é o seu marchamo, o caos na cidade de Vigo. E estamos vendo tamén, señor Feijóo, como a cidadanía de Vigo está en auténtico risco, señor Feijóo. En auténtico risco por esa desfeita na que convertiron o hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo privatizado, que consta nas, nas sociedades mercantis da empresa Acciona, señor Feijóo. Non é da rede, da rede pública dos Sergas. A nós nos gustaría, señor Feijóo, que nos fale do que estaba a pasar neste hospital e do cese da conselleira. Temos dúbidas. Vostede cesou a conselleira porque privatizou de menos ou porque privatizou de máis, señor Feijóo? Pode explicarnos que está pasando no hospital de Vigo, por exemplo, con esa morte por Aspergillus, coas probas de Aspergillus secuestradas, señor Feijóo, denuncias que fan os facultativos, que vostedes levaron directamente e que impiden coñecer a verdade, señor Feijóo? Pode decirnos, están con nós as celadoras privatizadas tamén nese servicio do hospital de Vigo, si van a seguir pagando por esas dúas modalidades da empresa privada das celadoras e tamén por o servicio que están practicando el asilo público, vai seguir facendo esto, señor Feijóo? Pode falarnos, explicarnos como é posible que está a pasar nese hospital que cada vez é peor, sin laboratorio central, sen esterilización, señor Feijóo? Claro que é, desde logo, leer os relatos que fan os profesionais sobre o que pasa por carecer de material esterilizado no propio hospital, señor Feijóo, dá terror. O do cráneo que relatou o señor Forquera, señor Feijóo, lembra un conto de Edgar Allan Poe. Dá medo, señor Feijóo. É consciente do que está pasando. É consciente de que hai pacientes, señor Feijóo, moitos pacientes, que, por exemplo, se toman os contrastes para as prácticas do TAC e se teñen que ir do hospital porque o TAC estaba averiado, señor Feijóo. Isto é real, señor Feijóo. É real. Presentándome os pacientes con cancro si quere para que os coñeza. É consciente do desleixo, do desastre, da privatización da conselleira xa cesada, pero a cuestión é que vostede dirixe a Xunta e vostede siga a privatizar a nosa sanidade, señor Feijóo. Díganos por que cesou a conselleira de sanidade. Insisto, porque privatizou de menos ou porque privatizou de máis. Señor Feijóo, vai rescatar o hospital de Vigo, sí ou non? E señor Feijóo, vai deixar de facer un grande negocio coa sanidade pública no noso país? Galicia, a terceira comunidade, segundo informe das Federacións de Sanidade Pública do Estado, que máis privatiza. Insisto, como empecé, hai decisións políticas que matan, e vostede é o responsable.